inimigos moi pequeniños que ás veces pasan desapercibidos, un confunde, ata que empezan a dar problemas. Son as carrachas, sí, xa saben do que falo. Aparecen coa calor e cada vez están, pois, por desgracia, máis presentes na nosa terra. Imos a ver por qué e como podemos, ademais, pois, loitar contra elas, non? Cando aparecen, cando as temos, tanto nas persoas como nos animais. E por iso, pois, en Tarde Piaches contamos coa presencia de Enia Gándara, coñecida nas súas redes como a profe do Bioxeo. Me encántame, Enia, benvida, de verdade, e a todos tamén coñecidos, Octavio Villazala, moitas grazas de verdade por estar aquí. Ti que és un experto, evidentemente, nos animaliños e en todo. Grazas a vos. A verdade que as carrachas, que está a pasar con elas? Enia. Están aumentando moitísimo nos últimos anos. Sí. Bueno, dilles a xente, porque o mellor non saben que son. Que son as carrachas? Bueno, pois as carrachas son arácnidos, non son insectos. Son arácnidos da familia das arañas e dos ácaros. Que precisan parasitar e alimentarse de sangue, non? De distintos hóspedes. A ver se temos algunha imaxe. Ui! Sí, aí o vedes. Para completar o seu ciclo de vida, non? O seu éxito evolutivo é ese, que pasan por distintos hóspedes. E por que son tan abundantes no verán? Bueno, son moi abundantes porque lles encanta a temperatura alta. Claro. Entón, claro, en Galicia agardan o verán. Onde podemos coller unha carracha, non? Na cidade podemos coller a carracha ou están noutro ambiente? A ver, o seu ambiente típico, o que máis lles encanta, pois é o monte, non? Cando imos facer rutas de sendeirismo é, bueno, increíble as que hai, pero sí que se están reportando casos últimamente de en parques e zoas verdes de cidades. E como podemos evitar que non se nos poñan no pel, non? Aí colocadas, que temos que levar para que... Hai unha serie de recomendacións, non? Principalmente, pois, vestir con pantalón largo, camisetas tamén de manga larga, de cores claras, porque a carracha son de cores escuros, entón así identificámolas mellor. Tamén está recomendado poñer os calcetíns por fora do pantalón, que non é moi aesthetic, como dirían as miñas alumnas. Non, Pili e Sandra non o aprobaría. Non é moi fashion. Mira, que pequeniñas son ás veces, Sí, poden chegar a ser minúsculas. De feito, hai xente que nin se entera de que... Porque pensa que é como un lunar, non? Ou nin se ven, moitas veces. Ou nin se ven, caramba. Antes de chegar a ser adultas, son moi pequeniñas. E por que son tan peligrosas? Poden transmitir enfermidades. Sí que é verdad que porque me pique unha carracha non significa que vai a ter unha enfermidade, non? Pero sí que hai un porcentaxe, hasta hai que ter sorte para que nos pique unha carracha. E que enfermidades poden ser esas, Enia? Bueno, hai moitísimas, a babesiose, a anaplasmose, pero quizáis a máis importante é a enfermidade de Lyme. En que consiste? A enfermidade de Lyme, transmite unha bacteria que se chama Borrelia. Entre o día 3 e o día 30 da picadura, a persoa empeza a ter febre, malestar, dor de cabeza, dor muscular. Entón, a esta bacteria tamén lle chaman a gran imitadora, non? Porque, claro, en realidade estes síntomas poden corresponder cun montón de enfermidades distintas. Como podes adiviñalo? É dicir, pica? Non. As carrachas, cando pican, inoculan unha saliva con anestésico. Entón, normalmente, non nos enteramos. Non nos enteramos. Ou seja, que se estamos por lugares, como estás ti a dicir, non? Os bosques, os campos... Os que fan o Camiño de Santiago tamén hai que terlo en conta, non? Ou os gandeiros, ou xente que este en contacto, pois eso, con erva alta, sobre todo. Ou sexa, ben, podese convivir cunha carracha toda a vida? Non. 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 Ou sexa, que amosa no teu corpo unha sintomatoloxía. De feito, a enfermidade de Lyme, algo moi característico, é un... Enia, é que... Gol! Erea! ¡Estánme a decir que hai gol! Hola, compañeras. Creo que houve gol do Dépor. Estamos aquí na plena celebración en Riazor. A xente chorando, a xente emocionada. Non sei se me escoitades, pero o ambiente aquí é espectacular. E resulta que estamos diante dun bar onde se estropeou a tele. Así que todo o mundo está vendo os seus teléfonos móviles. A xente vai se enterando pouco a pouco. E ollo, porque con este resultado agora mesmo Dépor é xa equipo de
lágrimas que... Non podo. Pero estamos Arroi. celebrando antes de tempo. Bueno, pero joder, son 8 anos así de repente, o que sei. Ai. Vais abrazar o teu fillo directo, Sí. Que significa para ti este momento? Como estás? Para min, pues estou moi nervioso e moi alegre toda a vez. Non Veña, lo sei. seguir sufrindo, ánimo, ánimo. Por aquí seguimos, compañeiras, a ver se cae outro, porque a festa Veña, xa comezou veña. antes de tempo. Por lo que vexo, moi bo ambiente agora mesmo en Riazor. Imos Como darlle vedes, moita así sorte. celebrando A min en gustaríame ver a Alejandra onde se atopa celebrando este primeiro gol. Alejandra. Alejandra. Chicas, aquí estamos moi nerviosas, moi ilusionadas, Pobre se atao cámara. Acaba de marcar o Deportivo. Acaba de marcar o Deportivo e aquí estamos celebrando Bueno, por todo. voltaremos inmediatamente. Perdóademe, compañeiros, Enia e Octavio, pero que a actualidade manda e hoxe é moi importante, verdade, Eu Octavio? tamén tiña os poucos A pelos pel. que tiña. Sí, sí, a pel de galiña, de Como verdad se que che sí. picaran carranchos E a mí todas. non me gusta o fútbol exactamente moitísimo, pero home, que suba o Depor, claro que sí. Despois de 8 anos, isto Despois de 8 é tremendo.